posto poderá comprobar que o que hai detrás desa página é un conxunto de amenazas que lle din si reclama, pero si reclamas, vamos a revisar a tu último detalle as túas declaracións de facenda. Non só non se facilita a xente a devolución, sino que ademais se lle obriga a presentar unha declaración complementaria por cada un dos exercicios donde reclame a devolución do indebidamente cobrado. Que quere decir isto? Que xente que xa fixo a súa declaración de renda nos anos onde se lle cobrou de forma injusta este imposto terá que facer declaracións complementarias por un ingreso supostamente novo ao respecto desta devolución que en moitos casos vai a supoñer que teña que pagar máis impostos en vez de cobrar aquello que se cobrou indebidamente. Por tanto, estamos ante unha situación de injusticia brutal. Non só un Estado que executa e cobra un imposto ilegal e irregular, sino que ademais, cando ten que devolverlo, fai da extorsión o seu método de goberno. Parece absolutamente lamentable que un goberno utilice a extorsión e o medo para un colectivo xa afectado por unha situación brutal. A propia iniciativa fala outras cuestións deste colectivo que deberían de ser estar encima da mesa de calquera goberno que se preste. Como se pode entender que non se poñan facilidades para a eliminación deste imposto, para a devolución debidamente cobrado a un sector que ten verdadeiras dificultades? Un sector que está sendo casi perseguido e que debe ser fundamental para a economía do noso país, para a economía de Galicia. Un sector abafado polo custe dos hidrocarburos, abafado pola suba do IBE, pero tamén abafado polas peaxes. Esas peaxes que se pagan en Galicia e que teñen que ver cos beneficios que os gobernos de turno lle deron a entidades privadas que explotan as nosas autovías cando estas deberán de ser públicas e gratuitas. Xa está ben de regalarlle cartos de todos os que explotan as autovías para despois aínda por encima terlas na situación nas que estemos. Pois estes profesionais que son fundamentais para o desenrolo económico do noso país están nunha situación lamentable. E se non somos capaces de atender esa demanda de evaluación correcta do imposto, de atender a necesidade de revisar o IBE sobre estes profesionais, da reducción das peaxes, da eliminación das peaxes, tamén, como non, da competencia desleal, está claro que estamos deixando a este sector e o conxunto de traballadores que viven deste sector nunha situación verdadeiramente lamentable. Na propia iniciativa se fala dunha situación que está a acontecer en Sabón sobre esos campamentos de traballadores turcos que fan dumping social e competencia desleal aos nosos profesionais, pero aquí o que hai que denunciar non é eses traballadores que veñen a este país a sobrevivir. Para noso problema non son os transportistas turcos que ven en condicións indecentes nun asentamento en Sabón, sino aqueles que os contratan pagando peores condicións cos galegos. A que hai que perseguir non é o transportista turco, é a ese empresario, a eses empresarios que todos sabemos quenes son, que están utilizando ese dumping social e esas situacións laborais absolutamente lamentables para ter mellores prezos nos seus transportes. Eso é o que hai que perseguir. Por lo tanto, nos non podemos máis que apoiar esta iniciativa e pedirle ao goberno de Galicia que insista no Estado que cando se solicita unha devolución ten que ser de oficio e non chea de dificultades e de amenazas a aqueles que a solicitan. Moitas gracias.